E hoxe, 6 anos despois de comezar o noso particular Paseo das Estrelas, sumamos unha máis co noso deportista máis internacional e laureado, Borja Golán. Recibir esta medalla significa algo máis que un acto simbólico ou festivo, ou simplemente un premio a unha trayectoria. Esta medalla do Concello de Ames significa recoñecer valores tan importantes como a solidaridade, o emprendemento, o sacrificio, o traballo en equipo, a humildade, o respecto, a tolerancia, a honestidade ou a responsabilidade. Valores que todas e todos nós deberíamos de ter presentes no noso día a día, pero que ademais son os valores do noso Concello. Moitas gracias, Borja, e cando queiras facemos a entrega da medalla. Nací en Santiago, vivín en Vilar de Calo, que é a fronteira, non? No Concello de Teo, pero non sei por que eu sempre iba a costa abaixo, iba hacia Ames sempre, xa desde pequeniño, cando empecé o colexo de Bentín, tivemos que cambiar aí, fixen uns papeles aí como que estaba vindo na casa dos meus tíos para poder ir ao colexo de Bentín, a verdade é que, bueno, estou moi contento desa decisión porque despois toda a miña vida xirou en torno a este concello. Os meus mellores amigos son do colexo de Bentín, pasei ali 10 anos maravillosos que son quizáis os mellores recordos da miña vida. Despois, pouco máis tarde, empecé coñecín o squash a 300 metros da miña casa, pero tamén no Concello de Ames, pasando a fronteira. Ali pasei outras tantas horas como no colexio nos seguintes anos. Máis adiante, xa fun máis cara ao centro do Concello, ao Instituto de Bertamiráns, onde seguín con estes compañeiros de Bentín e outros máis que coñecín, a verdade, como os profesores. Temos aquí hoxe a muller dun deles, de Eusebio de Economía, que teño moi bons recordos de todos, e dele en especial. Bueno, solo eso, todos os meus recordos xiran en torno a este concello, a pesar de viaxar moito. E despois, bueno, cando coñecín a miña muller, ela era de Santiago, trouxena tamén para aquí. Trouxena para Milladoiro, foi difícil, pero ao final, pois, conseguino. Despois ela tamén lle gustou, eu creo, porque seguimos a vivir aquí despois de 12 ou 13 anos. As miñas fillas van ao colexo a pequena do Milladoiro de infantil, e Manuela xa empezou en Bentín, que creo que lle gusta moito tamén, Manuela? Nada, a verdade é que eso, pois contento xa de tamén estar afincados aquí e poder disfrutar deste pequeno paraíso que canto máis viaxa se dá conta de tanto Galicia como o noso concello, pois que é un privilexio vivir aquí, que as nosas xentes, que con o noso clima, que a min as nubes non son tan fan das nubes, a min gustan tamén os ceos así despesados, pero sí, que a verdade é que canto máis viaxas, máis te das conta do afortunado que eres. E tamén moi orgulloso de cando veu viaxo por aí polo mundo, de cando fala dun galego, sempre teñen boas palabras, sempre deixamos boa huella, e iso é un privilexio, non? De que os nosos antepasados, cando foron por aí, deixaron o nome de Galicia ben alto, e bueno, iso tamén, pois, encheche de orgullo, non? Por iso tamén, cando dis que eres galego, pois tens que esforzar, porque non podes quedar mal diante dos teus, porque puxeron o listón alto os nosos antepasados e construíron algo moi difícil de conseguir a base de esforzo. Entón, eu reflexo meso nos meus avós, nos meus pais, que a base de traballo e de humildade conseguiron moitas cousas, e eu creo que iso é o principal. Despois as cousas poden sair ben, poden sair mal, pero o principal é iso, dar o máximo e intentar ter respeto polos rivais, pola xente que compites ou que tratas na vida, non só no deporte. Quero agradecer ao Concello de Ames, non só por este recoñecemento, senón por todo o cariño que me deu todos estes anos, os diferentes alcaldes, dende hai anos, os diferentes concelleiros de deportes e a corporación. E a verdade é que, bueno, ese cariño pois está aí, fixo que tamén eu me motivase, non, a seguir adestrando con ganas, a seguir conseguindo novos obxectivos, porque ao final é un deporte individual no que necesitas dese apoio. Ese apoio que me brindou o Concello durante todos estes anos, os meus veciños, os meus amigos, e tamén, sobre todo, a miña familia. Os meus pais, desde pequeniño, sempre me apoiaron, nunca me pediron ningún título, ningún
como hoxe en día escoitas, non? Historias de meu fillo, quero que chegue a ser o mellor futbolista, o mellor isto, o mellor outro, e hai moita presión de algúns pais. Neste caso, tiven a sorte de que nunca simplemente dixeron que se quería algo, pois que me esforzase, que me divertise, tuvese, bueno, algo de seriedade cando ibas a adestramentos, e fixar casos adestradores e eso, pero sobre todo que disfrutara eu o que fixen, sempre me exixín eu mismo máis que os meus pais, eu creo que eso é o máis importante, eso ten que sair de un, e nada, se a ti non che gusta algo, por moito que che estén encima, eu creo que non van conseguir, os estudios é diferente, aí hai que exixir un pouco máis, porque é algo que a veces nos costa máis, non? Pero bueno, por ahora teño sorte, teñen 5 e 8 anos e por ahora van ben. E nada, e sobre todo iso, pois moitas gracias por seguir apostando, non, polo deporte en este concello, ademais de noutros ámbitos eu miro o deporte, porque bueno, é ao que me dediquei toda a vida, e a verdade que dá gusto, non, ver a rapaces e rapazas competindo, adestrando en tantas disciplinas diferentes, e que poidan probar máis dun deporte, non, porque a veces un rapaz proba o fútbol, por exemplo, que é o deporte máis maioritario e non lle gusta, e xa o mellor xa non se dedica ao deporte porque pensa que non é o seu, e o mellor proba outro deporte, si que lle gusta, lle encaixa máis, e o pasa mellor. Eu creo que abrir ese abanico para os rapaces e rapazas e que poidan ir medrando co deporte de lado é moi importante, tanto os rapaces como a xente maior. Eu creo que falábamos antes, vendo a Marta e a Pablo como se moven, como a verdade que pois todos deberíamos, non, practicar algún tipo de deporte para estar ben, para chegar, bueno, en boa forma aí a partir dos 40, 50, 60, que está moi ben. Incluso de 20, que hai algúns que non están moi en forma, teñense que, bueno, eu creo que o deporte é san, é vida, é divertido sobre todo, así que nada. Eso, feliz día de Galicia a todos, feliz día non é de Ames, non, tampouco, pero nada, moi agradecido de novo a todos vos por pensar en min, e nada, eso, hasta que teñades un bo verán, e vémonos pronto polo Concello.